María San Pedro é dende esta semana nova alcaldesa de Ribeira, tras a moción de censura presentada contra o anterior tripartito. Hoxe fixo as súas primeiras declaracións como rexedora, explicando as prioridades do novo goberno municipal e comprometéndose a manter o diálogo cos veciños e coas administracións. Coa moción de censura xa consumada e despois dunhas primeiras 48 horas intensas, a nova alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, comeza a marcar o rumbo do executivo local. Hoxe mantivo contactos cos distintos departamentos municipais e comezou a recoller propostas urxentes. Algo máis de 24 horas xa intensas, desde logo, atendendo pois os primeiros veciños, as primeiras veciñas, á par que tamén pois estou visitando todos os departamentos municipais na medida de que o tempo mo permite, porque como sabes, pois hai moitas xestións administrativas imprescindibles que hai que facer pois ante outras administracións para poder comezar a funcionar no día a día do Concello. San Pedro asegura que os primeiros días están servindo para facer unha radiografía do estado real do Concello, tanto a nivel de infraestructuras como de economía. A partir de aí, pois eu lle pedín a todos os departamentos tamén que nos fagan chegar esa lista da compra na que, pois nos fagan as súas aportacións, as súas suxerencias, tamén pois un pouco por orden de necesidade, de urxencia e tamén pois polo que pode supoñer a nivel pois inversor ou de gasto, non? Estamos tamén analizando o que son esas partidas orzamentarias para ver cal é a radiografía económica neste momento do Concello e pois o que pode ser a necesidade, non? Neste caso é unha necesidade de aprobar un orzamento municipal, posto que nestes momentos contamos con un plan económico financiero sobre a mesa que así non lo require. A alcaldesa comprométese a xestionar con outras administracións proxectos clave en ámbitos como a educación e a sanidade, aínda que non sexan competencias directas do Concello. Nos vimos aquí a sumar esforzos e o que vimos é pois a facer todas as xestións que, aínda que non sexan da nosa competencia, pois que estean na nosa man. Polo tanto, efectivamente, nós xa mantivemos, antes de estar no goberno, comunicacións coas diferentes consellerías nas que había pois esta serie de problemas que vostede relata, o seguiremos facendo agora desde o goberno pois do mesmo xeito ou máis insistente se cabe, non? Trataremos pois de buscar alternativas, de buscar melloras tanto no ámbito da educación como no ámbito da sanidade, porque dende logo o que non vamos é a poñernos de perfil cara a problemas que sabemos que son pois notables e que teñen notoriedade no noso Concello. Tamén afirma que non se paralizarán os proxectos que estaban enriba da mesa, mesmos iniciados polo goberno anterior. A intención é non deixar a ninguén atrás, nin deixar nada atrás. Eu sempre creo que os proxectos que estaban establecidos pois eran uns proxectos que se preveían de cara á mellora e ao progreso de Ribeira e, polo tanto, nós, todo o que sexa traballar no progreso de Ribeira, vamos a seguir insistindo por aí. Dende logo hai necesidades básicas e necesidades que están pois a man de todos os veciños e que son pois esas prioridades do día a día, como pode ser a limpeza viaria ou outros temas que nos afectan, como digo, pois nese día que salimos pola mañán da casa e chegamos pola noite a casa, e haberá outros proxectos que requiran de máis dedicación e que nos tampouco imos a renunciar dende logo a ningún proxecto que poida ter cabida e que poida vir para Ribeira. E deixa claro que unha das súas prioridades será manter un contacto directo e constante coa cidadanía. Para min a prioridade absoluta desde o minuto 1 pois foi a atención aos veciños. A atención aos veciños para min é, pois, dende logo, o eixe principal deste novo goberno. Creo que non se lle pode, pois, negar, dende logo, a atención e a escoita a ninguén. Imos traballar en positivo, poñendo, como digo, pois sempre os intereses dos veciños por diante. Dende logo, este vai a ser un despacho de portas abertas para todo o mundo, igual que o meu teléfono e o atoparme nas rúas de Ribeira, non, como fan moitísimos veciños. Esta mesma mañán pois me atopei con varios que xa pois te ven, te saludan e aproveitan pois para poñerte deberes, cousa que me parece moi ben, moi interesante, porque creo que o mellor xeito de acertar coas decisións é escoitando a todos os ribeirenses. María San Pedro inicia así unha nova etapa ao fronte do Concello de Ribeira, coa promesa de diálogo, continuidade e atención ás necesidades máis inmediatas da veciñanza.